pero antes digo unha cousa. Aquí moi boas voces, pero nadie cantou. Isto o apunto na xenda, o apunto na xenda. Quedo pregoneiro. A ver, un aplauso para o pregoneiro. Temos. Bueno, hoxe temos aquí, non sei cantos, como presentamos, a ver, desde ensayista, casi damos de todo un pouco, ólogo, entonces temos a Daniela, a verdad que non tivo que facer moitos kilómetros, todo que dicir, esa ovación grande, A festa. Hai xa máis de 12 anos escribín un poema dedicado a Vilaxoán que comenzaba así: no fondo da ría mirando a nordés tes a máis garrida de todas as vilas do bravo Salnés. Ela é Vilaxoán, anterga e señora, amante do mar e do bo xantar pa que sempre ora. Foron mariñeiros os que a enxendraran, por máis que dous pazos as torres inzaran sobre o caserío xuntiño e enteiro que tecía historias, cecás sin sabelo. Tamén de ascender ata Faxil, de baixar pola Lagoa e o Freixo, de ir ata Pedra Mugueira e Viño a Galáns, camiño do Pazo da Rúa Nova e lembrar con emoción a Vallinclán, de sentar no adro de San Martiño ou entrar nese prodixio que é a igrexa románica do seu nome, de calmade o tempo soberba composición e extraordinaria factura, donde atopou inmorredoiro repouso Xoán Mariño de Soutomaior, igrexa que provoca a admiración de todos os que de fora acuden sabendo o importante que ela é, ou dos que a descobren por casualidade e se ven sorprendidos pola beleza do conxunto que a igrexa conforma co Pazo de Sobrán. Afortunado de poder voltar a nadar todo ano como cando eu era novo, facendo o mesmo pé da casa, cousa que tento seguir facendo, como hoxe mesmo, a primeiriña hora, male aos alifafes da columna, sobre todo agora que a praia e a calidade da agua se van recuperando paseniñamente. Por todo iso, e porque admiro o labor dos que non se botan para atrás, e turran a prol do desenvolvimento de Vilaxoán, non me puiden negar o requerimento de ser eu quen vos lera o pregón. Requerimento feito por parte das xentes que se impuxeron o labor de restaurar a festa da Raíña dos Peixes da Ría, a festa das Revenidas. Xentes que, como Teo Cardalda, teiman no mellor para esta vila, porque son xentes da escola de Moncho Patiño, a quen coñecín xa para un cuarto de século, cando eu coordenaba o equipo que se lle encargara a elaboración do vello Plan General de Ordenación de Vilagarcía, e ele era daquela concelleiro, creo recordar que polo Partido Comunista. Quero renderlle tributo a este home bo e lembrar que a súa voz ficou casi como única no combate contra os desmesurados recheos do Tombo e da Ansuíña, que pouco a pouco, con tanto ladrillo que se lle está a meter en riba, están a furtar a visión do mar dende o centro mismo da vila. Moncho Patiño, alma dunha das primeiras asociacións de veciños de Galicia, quería o mellor para Vilaxoán, pero sabía que só o progreso integral, completo, sería quen de servir de firme alicerce para o desenvolvimento da vila. Velaí que a soedade na teima do finado Moncho, para desgracia de todos, coutase o conseguimos aquel propósito, que non fixo senón alonxarse en todos os anos que seguiron, que foron anos de desnorte, de enriquecementos rápidos traficando coa vida, que deixaron o camiño a flor da xuventude deste pobo con rafias de morte cecais peores que as da guerra civil, coutando ao tempo calquera dese amigo chatarra, con que en tantas e tantas ocasións fun ledo a mar na procura da lura, da xoubo ou da nécora, mas tamén da ledicia de estar á beira de alguén que ama a súa profesión. Ese mesmo respeto que foi quen de levar aínda ben pouco a toda clase mariñeira da Arousa a loitar como titáns, como templarios, maravillosa palabra, por certo, escoitada por min en Vilaxoán por vez primeira, con ese significado de algo grande, de loitar, digo, contra ese monstro da marea negra do chapapote verquido polo Prestige, pero marea negra tamén provocada pola ignorancia, a mala fe e o engano. E loitar con fe absoluta na victoria cando xa se admitira a derrota por parte de quen era principal responsable. Porque sabíades que a derrota era a morte da ría, o desastre sen límites. O voso esforzo, xunto con de milleiros e milleiros de persoas de semente nova, do país e de fora, que tamén sabía o que en xogo estaba, foi quen non só de poñer unha inmensa atol ao demo negro na ría, senón a recuperar tamén a dignidade, o máis preciado ben para calquera pobo, da pobo e da illa, que acudan tamén as xentes de Aguiño, as de Escarabote, de Santa Uxía,
E non me esquezo dos de Ribeiriña, do vello Rianxo, de Boiro e Palmeira, homes e mulleres daquela ribeira, que xa de arribada temos os de aquí, os da nosa banda prestos á campaña, de Ogrove, de Dena, mesmo de Noalla, xentes de Cambados e de Santomé que han xuntar as mans cos de Feifiñáns, e virán de Certos, que están máis perto, as xentes de Beiro e de Vilanova, tamén de Caleiros, de Ría Arriba han de lle seguir, Cesures, Catoira, Evamio e Carril. Cando todos xuntos co mar fagan paces, de Ledicia en Finda poránse a brincar os 1000 arroaces que han turrar do barco que na procesión debe transportar ao deus Poseidón. El velliño e todo, ca barba engrasada polas revenidas, conectas regadas do ledo de Nis, vai ter que bailar unhas ribeiranas coas novas mantidas que por se bañar dos pés ao nariz de novo virán a ti, Vilexoán. O exemplo de solidaridade na loita pola defensa do mar é o que se necesita para dar coa rota quelada nun novo avante de esperanza. O mar da Sardiña, do Pinto e da Rincha, do Congro nas covas e das Maragotas, no que andaba o reo a impartir xustiza, aquel mar da Ostra, da Plana Vieira e da Robaliza, con seus cereais cheiños de ameixas e de berberechos, corpiños espidos a tomar o sol, berce da centola e do camarón, do mar no que hoxe son millóns os cabos onde pendurado o medro Mesilón. E moitas gracias. Gracias por terme acollido entre vos para el día tan sinalado e por ter maturado esta media hora. Gracias.